Parroquias, emprego, deporte e turismo son os eixos que articulan as achegas do Partido Popular de Vilagarcía aos orzamentos municipais. Ao redor de 80 propostas que a formación xa rexistrou o luns no Concello. Y a nosotros esto nos parece una mala gestión por parte del Gobierno, bueno, pues que nos lleva a estar con los presupuestos del 22, que se prorrogaron en el 23, estamos en julio del 24 y que seguramente, en el mejor de los casos, hasta septiembre no se van a poder poner en marcha. Entonces, bueno, pues nos parece que esto, bueno, pues es una vergüenza. Segundo Granja, moitas destas propostas xa estaban no programa electoral do PP e recollían reclamacións da veciñanza Vilagarcía. No referente ás parroquias, reclama, por exemplo, que o saneamento chegue a todo o rural. En materia de emprego, volven propoñer a creación dunha oficina que actúe como punto de orientación ás pemes sobre os trámites e as axudas que poden recibir de todas as administracións, entre outras medidas. Por eso pedimos unos presupuestos reales, que lo que puedan hacer, ni más ni menos, no inflemos. Vamos a pedir lo real, lo que se puede hacer. O que piden os populares é que o goberno local atenda as súas propostas, aínda que sospeitan, segundo dixo Granja, que os orzamentos xa están pactados entre BNG e PSOE. Y es más que evidente que en este momento ellos ya lo tienen pactado y lo tienen cerrado con el BNG y que esto que vamos a hacer nosotros cuando nos convoquen va a quedar en un paripé para decir que cumplieron y que las aportaciones nuestras no valen, o sea, todas estas dialécticas que ya vamos conociendo. Y confiamos en que eso, pues en que sean un presupuesto real. A mellora dos pavillóns e a posta en marcha do proxecto pro pavillón de Bamio son algunhas das medidas que recollen no eixo de promoción do deporte. En canto ao turismo, apostan por fomentar alternativas ás praias, como a recuperación dos muiños de Bamio e da Coca, e a posta en valor dos restos arqueolóxicos do Castro Alobre.